Eu voulle facer unha oferta. Esta é a última. Se realmente vostedes teñen algunha intención de sacar a Jácome da alcaldía, eu brindolle esa posibilidade de que unha vez que firmemos a moción de censura nos pechemos en donde faga falta e ata que logremos o consenso para aprobar o orzamento non saíamos dali. Non saíamos dali. Fíxese se é unha oferta xenerosa. Seara acaba de hacer unha oferta a papal, ¿vale? O sea, ustedes se encierran y hasta que no haya acuerdo se comprometen a no salir, ¿vale? Bueno, tenemos que poner aquí una chimenea en el Ayuntamiento de Ourense para cuando haya acuerdo para sacar o rollo, ¿no? Cada 12 horas hai que ir sacando a fumata. Eso me encargo yo. Vale. Señor Seara, deixe fora a súa manipulación. Alcalde, non estou vendo o tempo, Deixe fora a súa... Pero mejor para ti. Bueno, por eso, pero despois non me corte cando lle pareza. Señor Seara, míreme a cara, reitérolle, deixe fora a súa manipulación e deixe fora o seu cinismo, porque vostede é moito de ir por detrás, pero nós nin nos enrugamos, nin nos escondemos e imos sempre de frente. Mire, acaba de decir fai un momento que se vai a pechar ou que se pecha. Pregúntolle se... Supoño que vostede participaría nese peche, non? Acaba de decir fai un momento que se pecha ata conseguir non sei o que. Participaría vostede nese peche. Bueno, e nos pediu fai un momento que firmásemos un papel que vostedes escribiron unilateralmente sin consenso ningún. Eso entra dentro do normal, porque vostedes son máis de impoñer que de negociar, e no que plantaron unha firma, buscando romper os acordos que se estaban intentando facer xa ese día. Señor Seara, míreme, eu pregúntolle, os outros 3 concelleiros que non queren plantar a firma, as 2 concelleiras e vostede, está de adorno nesta corporación? Vostede está de adorno nesta corporación? Si, xa lle respondeu, non fai falta que me responda vostede. De adorno e para facer dano a Ourense. Miren, abandonen o cinismo tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista. Buscaron desde o primeiro momento romper algo que naceu mal. Señora Benéitez, o Partido Socialista vai de error en error. De error en error. Equivocáronse no fondo e na forma. Se fosen en serio, non nos enterábamos ao mesmo tempo que os medios de comunicación da súa proposta, e se fosen en serio, non nos convocaban antonte con menos de 24 horas de antelación a unha xuntanza a 3 que vostedes sabían perfectamente que un grupo xa non ia a asistir. E vostede o sabía. Os únicos cínicos e que buscan intereses personais son vostedes. Foron vostedes. O Bloque Nacionalista Galego fai unha semana e, señora Benéitez, vostede onte. Saíron demasiado rápido. Isto vostede si saiu vostede, señor Seara. Demasiado rápido. Vostede non está para negociar, pero está para romper o pacto. Mire, se unha verdade dixo o señor alcalde, ya vou a decir, vostede non quere a moción. Eu vou a engadir, vostede non lle interesa a moción, e se non lle interesa, apártese. Non hai ningunha porta pechada por parte do Partido Popular. Señor Seara, levante o veto ao Partido Popular. Señora Benéitez, reitérolle, llamada la cuestión. Poña as cartas llamada la enriba da mesa e verán como son posibles os avances. Si queréis firmar algo, salid un segundo. E verán como son posibles os avances. Reitérome, Bloque Nacionalista Galego abandone a radicalidade e o Partido Socialista que poña as cartas enriba da mesa. Parece que a preocupación da concelleira, míreme os ollos. Mire, se a súa preocupación é... Velaste directamente. Bueno, igual me equivoqué, porque yo non soy perfecto. Señora concelleira, míreme os ollos. Se o seu problema ou, digamos, o seu medo é quen vai a firmar a moción de censura, nós temos aquí unha firma, faltan 13. E eu o que si lle garanto é que cando veña a moción de censura ao pleno, eu xa me encargarei de que os 4 membros do Bloque Nacionalista Galego levanten a man para votar a favor da moción de censura. Non sei se lle quedou claro. Sí, sí que puede, sí. A ver, pero venga, por alusiones estamos rozando el límite. Estamos rozando la no alusión. Venga. Mire, señor Seara, isto non vai nin de axudar a que nin no Partido Socialista non haxa primarias,
vale, nin aceptar as súas chantaxes. Eu reitérolle, levante o veto ao Partido Popular e nos sentamos. Que quede claro que o Partido Popular non rachou con nada. Se acabou a miña intervención. Ela dice levanto veto. Oiche, Seara, saca folla e tacha ese nome. Levanto veto, saca folla, anda, saca folla. Bueno, hablando con el tema de la moción. Saca folla, oye. Trae para aquí, che firmo eu. Bueno. ¿Qué? A ver, Natalia. No, venga. Bueno, que teña un turno por alusións por unha vez neste salón de pleno xa é noticia, A ver, señora Pérez e señor Seara. Primeiro a señora Pérez. Como poden vir con estas historias cando hoxe acaban de facerlle o caldo unha vez máis a Gonzalo Pérez Jácome? Si queren votalo, apunten ben e deixen de xogar con 20 baraxas. Dígolles unha cousa, paciencia toda. Eu non sabía que no Partido Popular non había primarias, no Partido Socialista sí, pero utilizan máis la llamada del ahorro e este proceso dactilar. Me imagino que será candidata a vostede a la maior brevedad posible. Bueno, gracias. Segundiño solo. Que eu non estou disposta xa máis a facer de guía espiritual para o seu first days particular. Vale? Ourense está por riba de todo isto. O único que fan é facer o ridículo. O ridículo e favorecer a ese señor que está aí pola súa culpa. Perdón, señora, que dice favorecer ese señor que está aí como si yo pasara por aquí. Oiga, que somos la lista más votada, señora. Que somos la lista más votada. Es que esta apareció por ellos alcalde. Y se metió ahí un día, un lunes y no hay quien lo saque. Es que yo realmente flipo. Bueno, yo pasaba por aquí, yo me senté. Es que iba a hacer. A mí no me echéis la culpa. Bueno. Co voto do Bloque Nacionalista Galego, nunca, queda claro, avalaremos unha alcaldía do Partido Popular. E iso sabíano vostedes desde fai anos e desde fai meses e cando empezamos con isto. Así que non mareen. Outro argumento que dan, que é constatación empírica. Vostedes fixeron a Gonzalo Pérez Jácome fai 5 anos alcalde, sendo o terceiro forza política desta corporación e sin pedir a alcaldía nin un segundiño. Pero mire, vostedes daban tamén unha información que é absolutamente mentirosa. Vostedes decían que o pacto que chegaron co Partido Socialista no Concello do Carballiño fora modélico a forma de chegar a ese pacto de goberno, verdad? Porque decían que aquí nos falábamos de sillóns e ali tuveron pola caladiña reunións para acabar constituindo un goberno. O que fixeron no Carballiño foi falar de sillóns, porque realmente eu pregúntome, vostedes falaban de programa, hai algo no programa realmente que lles interesa a xente do Carballiño? Non, o único que hai públicamente é un reparto de sillóns no Carballiño. De acordo? E vostedes o que piden é, efectivamente, ese aniño a medio de gloria no sillón da alcaldía de Ourense, que, do que dependa do BNG, non vai ser. E vou facer esas dúas premonicións que me queda medio minuto. Mire, primeiro, non sei se atinarei ou non, pero creo que non a faltar moito tempo para que o Partido Popular acabe entrando no goberno desta Concello de Maus do actual grupo de goberno. E segundo, o paso que imos, eu non sei se Gonzalo Pérez Jácome non acabará sendo dentro de 3 anos o candidato a alcaldía polo Partido Popular. Muchas gracias.